Xa están en marcha as obras para mellorar a seguridade viaria e a mobilidade na contorna do colexio de Santo André de Xeve, en Pontevedra, un proxecto que transformará por completo a zona. Estamos a falar, polo tanto, de actuacións integrais e ambiciosas e eu creo que transformadoras desde o punto de vista da mobilidade e da seguridade. Temos todas as mañás e as saídas un caos total e absoluto de tráfico. E vai a ser moi importante, moita mellora, porque todos os cursos vemos bastantes accidentes. Esperemos que suprimamos todos eses accidentes. A intervención afectará dúas estradas de titularidade autonómica, a PO 223 e a PO 224. Executamos unha senda de 2 kilómetros de longitude, conectando equipamentos, conectando zonas de interese, conectando, por suposto, co colexio, 2 metros de ancho para garantir a accesibilidade e ao longo desos 2 kilómetros actuaremos tamén nas interseccións. Isto na PO 223, na PO 224 modificarase e mellorarase a intersección de cruzamento na zona do centro escolar. Habilitarase unha glorieta para reforzar a seguridade viaria e contribuir ao calmado do tráfico. Tamén se executará unha senda que conecte o colexio co núcleo de Sobral. Debe unha glorieta de prácticamente casi 30 metros de diámetro, que o sobre todo que nos dará, ademais de seguridade viaria, tamén calmado de tráfico para reforzar a seguridade viaria, que é un dos obxectivos que tamén pretendemos. Tamén 400 metros de senda para conectar co núcleo de Sobral. A ampliación da zona de aparcadoiro de buses, a incorporación de 18 prazas para mestres e traballadores do centro e a creación dun carril express fronte ao colexio son outras das medidas. Esa zona de Kiss and Ride para, de xeito rápido poder os pais e as nais que podan deixar o seu fillo, a súa filla e que poda rapidamente acudir ao colexio de forma segura. No, estamos contentos, ¿no? Los entornos escolares tienen que ser seguros, ¿no? Y como acaba de decir la directora, y saludables, que los niños puedan venir andando también. O proxecto ten un orzamento de máis de 2 millóns de euros e un prazo de execución de 18 meses, polo que estará rematado no verán de 2024.